No Departamento de Orientación non só se ofrece información, tamén se axuda na resolución de conflitos e se asesora as familias, en especial aquelas de alumnado que recibe medidas de atención á diversidade. O próximo curso, co paso de primaria a secundaria, ides a notar un gran cambio, sobre todo no número de materias, profesores, etc. Hai algún consello que vos podo dar? Que non vos esquezades de traer unha axenda para anotar todo o importante, datas de exames, traballos, etc. E o próximo curso tamén ides a aprender pouco a pouco a ser cada vez máis autónomos e responsables do vosso propio estudo. É importante que organicedes ben o vosso tempo, que levedes os apuntes ao día, que prestedes atención nas clases, e con un horario ben organizado ides a poder compaxinar perfectamente as vosas actividades favoritas e levar os estudos ao día. Espero que pasedes un bo verán e que veñades coas pilas cargadas para aprender moitas cousas e coñecer novos amigos no Instituto Montenegro. Hola, benvidos á Biblioteca do IES Montenegro. Neste momento non podedes apreciar como é a nosa biblioteca porque, debido a COVID, está entregándose como aula, pero se todo vai ben, o curso que veis xa será unha biblioteca normal, unha biblioteca que visitaredes moito. Por que? Porque tedes que ler en profundidade tanto en lingua castelá como en lingua galega. Estas son algúns dos nosos fondos, porque outros están nos diferentes departamentos. Aquí non só leemos e facemos actividades, senón que tamén podedes vir nos recreos a poder consultar, traballar, xogar ao xadrez ou incluso outros tipos de xogos de mesa que temos. Por outra banda, podedes tamén facer o empréstito online e, ademais, participar nas actividades do Club de Lectura. Así que xa sabedes, os esperamos. Así que pasa de lograr, pero no sé.
min, non me aceptaron, resultou ser todo un trato. Eu diría que non se preocuparon, sobre todo pelos prexuízos que hai hacia residentes profesores, hacia que son moi serios. Non, en verdade, eles acóllense e axudan sempre o posible. Tampouco que teñan medo ser xulgados, este é un instituto con moita diversidade e todo o mundo vai ser acertado. O meu consello é que non teñan medo a perder a seus amigos porque, por exemplo, eu que viñera a Cristina e si non se aprende con os meus compañeros, con os meus temores era ese, pero ao final, pois, que fiques con eles e non recreo, o máis importante é que fagan novos amigos, non? E vivir novas experiencias, concertar, literarios, que o fes volar ni un, e a única forma de saber o que pode fazer, justamente, presentándose. Eu aconsello que non teñan ningún medo a preguntarme calquera cousa ao profesorado porque teñen moi boa relación con nós e portanse moi ben. Bueno, espero que todos estes consellos vos servan para vir ao noso centro. Moitas grazas. Bo día, chicos. Son Óscar, son o director do centro. Esta chica que te ves aquí é Nati, que é a xefa de estudios. Nada, decirvos simplemente que estamos moi contentos de que o curso que ven pasades a formar parte desta comunidade educativa. Esperamos que esta visita virtual vos ajude a afrontar esta nova etapa pois, con ilusión e con confianza. Saúdos. Saúdo. E vémonos en setembro.